xa o dixo todo, e polo tanto eu repetir as grazas neste caso a Merelles pola colaboración que ten sempre co Concello, ca comarca, e dito isto, lle cedo a palabra para que peche el este acto. Bueno, moitas grazas, Alfredo. Eu quero agradecer a oportunidade que nos dá a Axencia Turismo de Galicia, o Concello do Barco de Valdeorras, de poder participar nunha iniciativa tan orixinal como Terrasón. A verdade que eu coñezo moitos festivais, porque a Axencia Turismo de Galicia este ano vai patrocinar 150 eventos en toda Galicia, pero poucos que sexan como Terrasón e que ten un obxectivo tan claro, que é que ao longo da temporada de verán xerar oferta complementaria desde ao longo de todo o mes de agosto. Parece que se achega hasta as festas do Cristo, o cual vai ser unha oportunidade para que a xente que se achega ao barco e os propios barqueses poidan gozar de un programa de concertos moi ben aquilatado, que, como decía Marga, nace na pandemia. Nós o apoiamos no Xacobeo 21-22 e a verdad que, como dicía antes, nos parece unha das actividades máis orixinais das que están dentro dos concertos do Xacobeo, e dentro dos concertos do Xacobeo está desde o Son do Camiño hasta agora o Morriña Fest, que se vai celebrar na Coruña, Carlos Núñez, que estuvo no bolo, pero esta iniciativa cumple esa premisa para que foi creado este programa, que é dinamizar a actividade turística en Galicia e permitir que a oferta complementaria se estenda durante temporadas, neste caso o verán, tamén pode ser a temporada baixa ou media, e que eso permita que haxa actividade e todos os que visitan o Concello poidan ter un elemento de ocio para permanecer máis tempo a carón dos barquenses e na propia vila. E tamén, como decía Marga, é moi importante esa posta en valor do Camiño de Santiago. Como sempre que estou pola comarca en Valdeorras, digo, este é o camiño que máis medra xunto co camiño portugués da costa, e a verdade é que hai que aproveitar este pulo que ten o camiño, porque a través del cada vez veñen máis persoas que son de fora de Galicia e que son tamén de fora de España. Cada vez o camiño está máis internacionalizado e iso hai que aproveitalo en Valdeorras, en Ourense e en Galicia, pois para que cada vez estes peregrinos poidan regresar como visitantes. Creo que Valdeorras ten unha responsabilidade importante porque é a porta de entrada a Galicia, e a verdad que esa porta de entrada ten que recibir e ser un lugar hospitalario, que xa o é. Entón, todas as iniciativas que teñan que ver coa promoción do turismo, dos recursos que se están poñendo en valor turísticamente, como nomeadamente o enoturismo, o Camiño de Santiago, a natureza e a gastronomía, pois todo o que supoña empaquetar e ofrecer unha actividade complementaria que satisfaga aos visitantes, penso que é moi positivo, e nesto é no que se asenta este apoio a Terrasón e a outros festivais, como foi o Sinfés ou como vai ser na Rúa o Son da Estación.